É un proxecto que surdiu fai 6 anos. Coidamos que os rapaces coñezan a poesía e a música, pois todos os nosos autores. Están implicados moitos conservatorios de toda Galicia, escolas de música, algún coro independente. Isto ten un traballo moi intenso, varios meses, en cada un destes centros, con seus profesores, con unha profesora de canto que despois os visita a todos, e finalmente, o mesmo día, pola mañán, fan o ensayo xa aquí conmigo. Outra cosa que tamén me interesa moito é que todos os anos estes nenos estrean unha obra feita para este concerto. Conhecemos os de Betanzos. Sí, os demais nada. Os demais non. De Santiago, Coruña e máis. Bueno, de momento podemos decir que o ano que ven acaban de anunciar que será en Tui. A idea é buscar espazos, localizacións directamente relacionadas co contido do concerto, pero ao mesmo tempo tamén espallar estas actuacións por toda a xeografía de Galicia.